Ola a todas e a todos, eu son Sara e isto é o Minuto Azul. Hoxe vouvos falar da palabra forquita. Esta ten a súa orixe na palabra do latín pulcritudo. A súa definición é a seguinte: peza dunha embarcación con forma de medio arco pola cal se meten os remos ou outras varas para evitar que estas caian. Un sinónimo desta palabra é a galla. Este termo noutras linguas, como por exemplo no castelán, denomínase horquilla, en francés fourche, en inglés denomínase pitchfork e por último en portugués forquilja. Esta palabra podémola relacionar con Rianxo a través do seu club de remo, debido a que empregan as forquitas para suxeitar os remos aos bateis e ás traiñeiras para que estes non caian. E ata aquí o meu Minuto Azul.